No cárcere Ourensán de Pereiro de Aguiar comezaron a desenvolver hoxe un programa pioneiro de asistencia terapéutica con animais. Está destinado a presos conflictivos con problemas de comunicación e sociabilidade que non se adaptan ben a outro tipo de terapias de reinserción. Internos con dificultades de comunicación ou cunha rede social de apoio deficitaria son os destinatarios deste programa de axuda, no que os cans demostran ser moi efectivos para axudar os reclusos a controlar impulsos de agresividade e problemas de depresión. En todos os centros onde se ha permitido a tenencia de animales, que se ha disminuído la, La, la violencia, el número de conductas de suicidio, que se ha incluso disminuido el consumo de drogas, sobre todo los animales de compañía, pues mejoran el estado de ánimo de los internos, eh, mejoran el clima del departamento, hay mucha más comunicación entre los internos y entre los internos y los terapeutas. También mejora la autoestima y esto es muy importante en el caso, por ejemplo, de, de toxicómanos porque suelen tener recaídas y eh, bajadas importantes de la autoestima. Para desenvolver este programa escolleronse cans de raza labrador que polo seu carácter tranquilo e equilibrado son idóneos, segundo os expertos, para desenvolver este tipo de terapias psicolóxicas. Catro internos do cárcere do Pereiro serán os primeiros en Galicia en probar este tipo de asistencia que xa ten demostrado seu éxito noutras prisións.